Imos que a información deportiva. Triunfo de Cabo da Cruz en Moaña que o deixa máis líder da Liga A. O Puebla venceu en Rianxo apertando a Liga B e na feminina Cabo firmou un meritorio terceiro posto en Rianxo nunha fin de semana dominada por Salgado Perillo. A emoción da Liga Galega de Traiñeiras fíxose notar esta fin de semana na que houbo dúas citas destacadas. Rianxo e Moaña foron os epicentros galegos desta competición que arrancou o sábado en aguas rianxeiras coa disputa da Liga B e da Liga Feminina. A segunda categoría masculina tivo en xogo a 22ª bandeira Concello de Rianxo. A primeira quenda estivo formada por Chapela B, Bueu B e Ribeira e rematou con Chapela co mellor tempo, Ribeira por detrás e por último Bueu. Logo saiu a quenda da honra con Puebla, Salgado Perillo, Cabo B e o líder Rianxo. Os pobrenses tomaron a dianteira na primeira virada e mantiveron o dominio na segunda por diante de Salgado Perillo que se achegaba. Puebla confirmou a vitoria no último longo con 4 segundos de marxe con Perillo e a 20 de Rianxo. Cabo da Cruz B foi cuarta e Ribeira sexta. Rianxo mantén o liderado e avantaxa o Salgado Perillo en 5 puntos e a Puebla en 7. Cabo B cuarta e Ribeira sexta. E despois foi a quenda da Liga F na que se disputaba a quinta bandeira feminina Concello de Rianxo. A sorpresa deu na Cabo da Cruz, que se impuxo na primeira quenda na que competiu con Esteirana, Castropol e Rianxo. E na segunda quenda competiron as favoritas e unha vez máis Salgado Perillo fíxose co triunfo. Chapela rematou terceira e as crucenses terceiras. Rianxo foi sexta e Esteirana sétima. O domingo competiron novamente nesta ocasión pola sexta bandeira feminina Concello de Moaña. Perillo repetiu no máis alto do podio con Tirán pisándolle os talóns ao finalizar só a 3 segundos. Nesta ocasión, Cabo foi quinta, Rianxo sexta e Esteirana oitava. Só restan 2 xornadas para rematar a Liga F e Salgado Perillo acariña o título con pleno de vitorias. Chapela é segunda e Tirán terceira con Cabo quinta, Rianxo sexta e Esteirana sétima. A Liga só competiu o domingo e fixo na 44 bandeira Concello de Moaña. E unha vez máis Cabo da Cruz foi imparable na regata en esta novena xornada. O vento foi incrementándose a medida que se disputaban as quendas, pero iso non impediu que os crucenses amosaran a súa mellor versión e se impuxeran na proba. Fixeronse coa súa oitava bandeira seguida e manteñense firmes ao fronte da clasificación xeral ao ter 13 puntos de marxe con Tirán segundo, mentres que Samertolameu caeu ao terceiro lugar. A vindeira fin de semana os vermellos poden proclamarse campións de Liga.